A Concellería de Deportes, en colaboración con outras entidades, entre as que se atopan a Asociación Arousa Neo, os Saltamontes, Sportbike e Dalle Pedal, así como a Asociación de Veciños de Carreira, organizan a 13ª edición da ruta BTT do Nadal. Todo un clásico destas datas. A proba terá lugar o domingo 7 de xaneiro, con saída ás 9 da mañá dende o pabillón da Fieiteira. É unha proba cicloturista non competitiva, onde a parte de fomentar a actividade deportiva, pois tamén pon en valor todo o que é a ruta, pon en valor o patrimonio todo natural e artístico que temos aquí en Ribeira. A principal novidade deste ano será o cambio de percorrido. Cambiamos bastante con respecto a anos anteriores, caémonos bastante hacia a zona de Palmeira, unha zona nova respecto ás últimas 4 ou 5 edicións, pode ser. 4 ou 5 edicións que non se pisaba aquel terreno, e volvemos por ali con unhas sendas, uns camiños, unhas zonas moi técnicas, moi ágiles para quen o disfrute, pero a súa vez tamén moi ciclables para toda aquela xente a que vai orientada esta ruta, que tamén é aquela xente que se quer iniciar e disfrutar dunha marcha. Haberá ademais dúas alternativas, unha curta de 30 km e outra longa de 50, con diferentes niveis de dificultade. Non é que sea unha ruta dura, pero si é recomendable a xente que non teña unha forma física pois alta, pois que colla de 30, que vai a chegar, vai a disfrutar, simplemente que pois que non vai a facer a zona de San Alberto, que é un pouquiño pois máis ratonera, ten uns descensos ali por un cortafuegos que non ten dificultad, pero bueno, pois para xente que ten xa un pouquiño máis de experiencia, e despois igual de cara ao Dolmen, que tamén hai unhas subiñas e unhas tialeras por ali, e despois pouco máis. Dende a organización agardan unha participación próxima aos 300 corredores, similar á rexistrada nas últimas edicións. Aínda que non ten un carácter competitivo, confían en completar o número de prazas dispoñibles. Os interesados poderán inscribirse na ruta ata o vindeiro mércores 4 de xaneiro a través da web de Cronotec. O prezo da inscrición será de 10 euros.